A élite do remo darase cita en Cabo de Cruz este domingo. Ás 12 da mañá tomarán a saída as tripulacións das traíñas que disputan a Liga Euskolabel para facerse coa 28ª bandeira Concello de Boiro. E se realiza con 4 longos. A distancia é de 3 millas marinas, que veñen a ser uns 5.556 metros en total, cas 3 ciabogas que lle corresponden. E do calendario é a 17ª regata puntuable desta liga. A tripulación crucense aspira a alcanzar o triunfo na casa e manter a cómoda posición que ostentan na clasificación xeral, actualmente en 6º lugar. Nós ahora mismo estamos nunha posición relativamente cómoda, como se había planteado o club, de estar nunha posición onde non nos trouxera ningún tipo de problemas para manternos nesta liga, que para nós é moi importante. Estamos situados na 6ª posición. Dende o Concello confían tamén nas moitas posibilidades do club local, que pode presumir de grandes éxitos nesta tempada, grazas ao esforzo e dedicación dos seus deportistas. O Concello patrocina a regata na súa aposta polo deporte base, que se materializa nos preto de 60.000 euros que leva recibido o club ao longo do ano en subvencións e axudas. Solo con axudas directas económicas en contantes son 56.300. Evidentemente, o clube de remo está na Liga ACT por eles mesmos, evidentemente, porque son os grandes remeiros, porque teñen grandes equipos, pero o que é evidente, ao que non ter cartos, que non pague o pobo de Boiro, que son 22.500 euros, e se paga porque son a nosa bandeira, forman parte de nós, e o merece. Ao mesmo tempo, si o clube de remo ten rapaces e pode seguir traballando, é por os seus profesionales, por a súa dedicación, por o seu traballo, por a súa profesional, pero tamén porque o Concello de Boiro aporta 16.300 euros ás escolas deportivas. Tanto o club como o Concello animan os boirenses a desplazarse ata o Porto e animar o equipo local nunha proba caracterizada polo seu gran ambiente. Tras a entrega de premios haberá unha festa e degustación de paella para todos os asistentes.